que o remate da legislatura pasada estaba xa situado en que 35 deses organismos tiñan que desaparecer. Por certo, por esa política sectaria de intentar cargarse os legados da administración anterior, vostedes tardaron 2 anos en efectivizar realmente a extinción da SODECO e a extinción das fundacións. Aínda a día de hoxe, algunhas delas non están totalmente liquidadas, como vostede reconoceu dende aquí. Señor conselleiro, insistimos, política que ten un sesgo ideolóxico na racionalización administrativa. Inicialmente sectaria, se utiliza para privatizar determinados servicios públicos, ámbito da terceira edad, ámbito da igualdade, ámbitos da educación, ámbitos tamén da atención aos servicios sociais. Estánse privatizando. Utilízase tamén mesmo para que en sectores estratégicos debilitemos a capacidade de actuación do público. Fíjense, señoras e señores diputados, Galicia é a primeira potencia en produción de leite de todo o Estado español, en cantidade, a nivel de comunidades, e tamén, se falamos, a nivel social. Tiñamos unha aula de produtos lácteos que na anterior legislatura se deu o salto de convertila en un centro tecnolóxico. O Goberno central creou un novo centro tecnolóxico e había un diálogo co Goberno central para que, efectivamente, unha vez que esa fundación do CETAL estuvera en marcha, pasara a depender do Goberno galego porque éramos capaces e tiñamos, ademais, a vocación de liderar en un sector que somos punteiros ao control dende o Goberno galego. Vostedes van e tiran todo eso pola borda, esquecen o que é a vontade de autogoberno e o proceso de racionalización administrativa non é porque Galicia lidera o sector lácteo, senón que é entregarlle o que había feito o goberno do Estado. Como se come isto? Porque, efectivamente, para vostedes o importante é debilitar a capacidade de actuación dentro do ámbito público e iso é así de claro. Señor conselleiro, pedímoslle que no proceso de racionalización, dende logo, esquezan as filosofías que levan a privatizar servicios. Pedímoslle que no proceso de racionalización non introduzan mecanismos que empobrezan o sistema democrático. Xa sabemos que ese é a vía por a que vai en estes momentos a xustificación da crise. Vostedes mesmos chegaron a actuar en sectores facilitando ou debilitando a capacidade de actuación dentro do ámbito público. E no resto, señor conselleiro, no resto, en moitos dos organismos que podemos compartir a súa extinción, a súa racionalización, teríamos que parafrasear o título dunha película que vostedes lembrarán, Kramer contra Kramer. Realmente, en este proceso de racionalización, é o PP contra o PP, porque unha parte importantísima, e aí en esa probablemente coincidamos, que vostedes están liquidando, a levantou o Partido Popular en Galiza. Non lle colguen vostedes os mortos a nadie. Efectivamente, levantaron esa e levantaron as fundacións sanitarias que tuvemos que eliminar, levantaron as fundacións comarcais que legalmente determinamos o seu finiquito e que significaba, ademais, a incapacidade real de levantar un proceso de comarcalización efectivo como o que contemplaba o Estatuto e, por lo tanto, en ese terreo, señor conselleiro, efectivamente, vostedes están pasándolle factura a unha nefasta xestión, efectivamente, vostedes, o Partido Popular, a unha nefasta xestión de impulso dunha determinada administración paralela do anterior Partido Popular. Inicialmente xa se fixo na legislatura anterior pasos importantísimos e vostedes, nas partes na que podemos coincidir con ese proceso de racionalización, volvemos a reiterar, o PP contra o PP. Máis nada e moitas grazas. Gracias, señor Suárez Canal. Grupo Parlamentario Socialista, señor Lajetuñas. Gracias, señor presidente. Señor conselleiro da Presidencia, señoras deputadas, señores diputados, señor Rueda,
vostede volve á tribuna do Parlamento para comparecer e dar conta da racionalización da administración autonómica. E máis ben o que semella é que ven a facer novamente outro anuncio, a intentar colocar un titular en torno a cantos organismos teñen pensado reducir, pero na práctica vostede evita concretar canto se vai a reducir o gasto improductivo, vostede evita dar conta neste Parlamento do compromiso do Goberno galego con respecto ao plan de estabilidade que ten presentado o Goberno de España na Unión Europea, e vostede, máis, dá cifras que non concordan cos datos que se lle teñen transmitido ás institucións europeas por respecto das comunidades autónomas. Non só iso, senón que o pasado 26 de abril o presidente da Xunta, o señor Feijóo, anunciaba a reducción ao final da legislatura de 73 organismos. E vostede dou hoxe aquí a cifra de 70. Pero suele ser habitual, cando o que se fan son comparecencias, que o que buscan é dar o dato numérico, pero non explicar que consecuencias ten para o goberno da comunidade autónoma. Vostede, señor Rueda, falou hoxe aquí de diferentes medidas de aforro. Non falou das medidas. O que fixo foi un anuncio numérico. 150 medidas que se implementan por un lado, 350 polo outro. Señor Rueda, o que esperamos do Goberno é que explique a utilidade das decisións para os cidadáns deste país. Pode explicarlle a este país que utilidade tivo crear 5 delegacións territoriais que vostedes alcumaron como superdelegados, por certo, con gabinete propio, con asesores propios, con personal de confianza propio, cando vostedes decían que había que eliminar os postos de confianza? Este grupo fixo unha proposta clara neste Parlamento e se negaron a admitir o error. Pero é que vostedes son os mismos que crearon os centros comarcales e as fundacións comarcales e a Sociedade de Desenvolvemento Comarcal, onde despilfarraron millóns de euros. Millóns, señor Rueda, millóns. E a día de hoxe, vostede que fala dun segundo plan de racionalización, ten que dicirlle a esta Cámara que aínda non teñen liquidada a Sociedade de Desenvolvemento Comarcal e que non teñen rematado o proceso. Empezan un segundo plan e aínda non acabaron o primeiro. Por certo, algo que ven do ano 2008. Levan toda a legislatura anunciando plans de racionalización e ven o señor director xeral de Medio Rural a pasada semana a unha comisión este Parlamento e recoñece diante de todas as deputadas e deputados que o Goberno non sabe cal é o destino final dos centros comarcales, que non saben o que van a facer co personal, que non teñen definido os obxectivos con esos centros e con eses espacios onde estaban as fundacións comarcais. Polo tanto, de que sirve que vostede veña aquí a anunciar que van a suprimir organismos, se non saben o que van a facer nin co personal, nin saben o que van a facer cos espacios físicos? Esa é a clave, señor Rueda. Todos podemos coincidir na necesidade de que haxa un gasto eficiente. Lóxicamente. Pero, señor Rueda, a administración autonómica que temos hoxe, a administración paralela que temos hoxe, os chiringuitos que se crearon neste país, non nos creou o Partido Socialista, que vostedes gobernaron, salvo escasos 6 anos, o resto do tempo desta autonomía. É dicir, vostedes crearon esta administración paralela e vostedes crearon a maior parte dos organismos inservibles que agora hai que finiquitar. E, polo tanto, son os maiores responsables de ter despilfarrado fondos públicos montando estructuras que, desde logo, non cumpriron o fin para o que foron creadas.
Señor Rueda, o que lle invito é a que decidan abordar o peche das embaixadas que lle teñen subcontratado a Confederación de Empresarios de Galicia, no que están gastando 4,5 millóns de euros todos os anos, 18 millóns en 4 anos, señor Rueda. Non lle poden estar pedindo aos cidadáns que se apreten o cinturón e estar despilfarrando recursos públicos como están facendo. Non pasa nada, non teñen por que acertar sempre. O xogo do goberno e da oposición significa tamén que acepten aquelas cousas nas que se equivocan e que rectifiquen. Aborden o peche das embaixadas, señor Rueda, máis cando o propio Ministerio de Exteriores do seu propio partido foi quen no goberno de España decir que poñían a disposición das comunidades autónomas fórmulas para poder darlle cabida á nosa presencia internacional. Aborden o que son gastos que son de difícil xustificación e aborden, desde logo, un pouco máis de seriedade a hora incluso de falar dos números. Señor Rueda, vostede fixo anuncios e, se quere, yo relato páxina a páxina onde co primeiro plan de racionalización comenzaban aforrando 10 millóns, despois dixeron que foi 12, despois que eran 20, 3 días despois dixeron que eran 25, e a semana seguinte eran 21. Teñen que poñerse de acordo tamén nos números, sobre todo para ser creíbles e para ser rigurosos. Todo o ben que se faga, o país agradecerallo. Naquilo que acerten, desde logo, que eu non lles vou a levar a contraria. O que si lles vou a levar a contraria é que o que veñen é a facer anuncios permanentes, a darse autobombo, a facer publicidade e propaganda, e, desde logo, o que non hai é medidas efectivas e reais que, desde logo, nos permitan saber cal é a orientación final das políticas públicas. Señor Rueda, na páxina 59 do programa de estabilidade que presentou o Goberno de España, concretamente no referido aos plans de reordenación do sector público autonómico, a reducción que está prevista para Galicia é de 46 organismos. Isto é un documento oficial. Explíquenos aquí as súas cifras e as do programa de estabilidade. Porque está moi ben que o señor Feijóo dé a roda de prensa semanal. Vamos a reducir 73 organismos. Veña vostede aquí, vamos a reducir 70 organismos. Bueno, o que lle dice o Goberno de España sobre as comunidades autónomas e concretamente sobre Galicia, a Unión Europea, reducción prevista, número de entes, Galicia, 46. É un documento oficial, señor Rueda. Vostede aquí a que ven? Ven a decirnos que vai a reducir organismos, e que vai a producir un aforro de 5 millóns, estiman a maiores, con este segundo plan de racionalización, cando eu lle podo enseñar como anunciou que iban a reducir 10. Só lles pido que tiren das hemerotecas e que se poñan de acordo na cifra. Xa non digo, se poden decir a verdade, millor. Pero que digan sempre a mesma. Non unha vez unha e outra vez outra. E, sobre todo, aquí poden vir a contar o que queiran, intentar facer propaganda, colocar os titulares que queiran. Pero o que lle dice o Goberno de España á Unión Europea é isto. Isto que teño aquí, señor Rueda. E sabe o que dice a continuación? Reducción efectuada a finales de febrero. Número de entes. Galicia, 8. 8. Isto é o que é aquí. Mire, creo que con isto xa lle dixen abondo. Si quere, sea serio e a este Parlamento contelle a verdade. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Lajetuñas. Grupo Parlamentario Popular, señor Rodríguez Miranda. Gracias, señor presidente. Bos días a todos, señoras deputadas e señores deputados. Lástima que novamente un socialista que subiu a esta tribuna e perdeu a oportunidade de pedirlle perdón a todos os galegos e a todos os españoles por a situación que está afrontando este país. Lástima. Porque, miren,
Agora, que vostedes veñan plantexar reducións dentro da administración pública, a nos parécenos correcto, parécenos lexítimo. Agora, que socialistas, que nacionalistas, que gobernaron este país inmediatamente antes, xa sabemos o que fan. Os cidadáns xa saben o que se pode esperar deles. Os cidadáns xa saben como actuaron. Non nos poden dar, evidentemente, ningún tipo de leccións de austeridade. De outras cousas cecais, pero de austeridade non. E eu creo que é necesario recordar, polo tanto, para situarnos, non? Vamos a coller algúns medios de comunicacións da do ano 2007-2008 para non coller do inicio da legislatura, porque estaban chegando, porque tiñan que asentarse, porque tiñan que se pôr de acordo. Non se puxeron en toda a legislatura, pero bueno. E decían os titulares daquela: sigue la política de chiringuitos. Que periodista, un medio de comunicación, non o dice o PP. Vicepresidencia ha creado empresas encargadas de seleccionar el personal que trabajará en las escuelas y en residencias. Educación ha contratado multinacionales del catering para los comedores escolares. Una compañía privada desarrollará un sistema de gestión de los expedientes de adopciones. Externalizar. Isto non é privatizar. Eso na súa época era externalizar. Non se chamaba privatizar. Non é quitarlle aos servicios públicos o esencial. Non. Non. Agora é distinto. Pero decían tamén as organizacións sindicales. Los sindicatos exigen que la Xunta cese de privatizar servicios públicos. Denuncian que el bipartito está externalizando tareas que hasta ahora realizaban funcionarios. Creen que se duplican gastos y se favorece el enchufismo. ¡Oi! Que cousa máis mala esta. Pero eso non era o que faían os do PP. Ah, non, pero que os fan os nacionalistas tamén. E os socialistas. E dinos sindicatos. Datos. La Xunta aumentó en 2 años un 22% en los organismos y entes públicos. Los sindicatos critican que se contrate a dedo. Pero tamén facían eso de contratar a dedo. Pensei que eso inventara o PP ou que só lo facía o PP. Contratar a dedo a 2.300 personas para apagar fuegos. Curioso esto. Pero decían, como claro, non se entendía moi ben, uns acusaban aos outros. Entonces, dice outro titular: Presidencia apuesta por controlar el empleo en organismos del BNG. Aí saliu o gendarme socialista para poñer orden nas filas nacionalistas do goberno. Isto ocurría daquela. Andanada de Méndez Romeu a los chiringuitos del bloque. El consellero pide que se garantice la transparencia en la contratación de personal en los entes que controlan sus socios del bipartito. Apeló al pacto de gobierno del 2005 para justificar las demandas sindicales. Estaba de acordo cos sindicatos tamén o conselleiro de Presidencia. Esta é a realidade. Pero chegan as eleccións e hai un cambio de goberno. Popular, sí. Como en épocas pasadas, sí. Pero hai un cambio de goberno. E un goberno que se presentou ás eleccións cun programa claro, transparente, manifesto cos ciudadanos, e que efectivamente levaba a bandeira da austeridade. Pois sí, os precursores da austeridade. Vostedes a iso fíanlle bromas. Feijóo primeiro el austero. Pero os cidadáns sabían moi ben do que falaba este partido cando se presentou ás eleccións con esas propostas. Porque os cidadáns xa levaban tempo nas súas casas aplicando a austeridade e apretándose un cinturón. Pero os dirixentes non. Tiñen un plus de resistencia. Os dirixentes, que non os cidadáns. E nesa senda chega o goberno e reduce de 13 a 10 as consellerías, e agora xa só son 8, un 40%, e reduce un 50% os altos cargos. Señor Lange, 15 millóns de euros de aforro, que lle gustan as cifras, tome máis. E reduce un 30% o persoal eventual, o mismo que vostedes o habían sumido, cerca de 10 millóns de euros de aforro na legislatura. E reduce un 90% a estrutura periférica. Sí, a estrutura periférica, donde, según a súa lenguaxe, antes había 52 comisarios políticos, porque agora dicen que hai 5, entonces antes había 52. E vanse a forrar 30 millóns de euros na legislatura.
e redúcense as delegacións do exterior. Pero se a delegación de Argentina, señor Laje, onde estaba unha socialista, que era a virreina das Américas, que ganaba máis que o presidente da Xunta, e donde só en alquileres se ganaban máis de 290.000 euros, cando ahora miro os orzamentos, xa que lle gusta miralos, míreos todos. Agora resulta que nin 60 se gasta nesa delegación. Que reducción é esa, señor Laje? Iso olvidouselle, pasouna por alto. E reduciuse o gasto corrente en máis de 15 millóns de euros. Iso que a vostede lle gusta preguntar moito, que se as rodas, os peajes, os talleres, a electricidade... E reduciuse no parque móvil máis de 2 millóns de euros, señor Laje, verdad que o sabe? Usted ten os datos todos, generales e detallados, tenos todos, podes estudiar ben. Aforramos, pois, nos Sergas, chamadas telefónicas, que a centralización de un teléfono, 1,6 millóns de euros, e co catálogo de medicamentos, que agradecemos daquelo apoio do bloque, leal e lexítimo, non o seu, porque vostedes iban por outra, 100 millóns de euros, hai que recordarse deso, e baixáronse as retribucións aos altos cargos, aos directivos, aos diputados, verdade que sí? E suspendeuse o plus de altos cargos, e reduciuse en alugueiros, señor Laje, reduciuse. Mira as súas cifras porque non sei se estarán moi ben. Este goberno en alugueiros das súas sedes administrativas aforrou máis de 1,6 millóns de euros. E non lle vou a dar cifras de épocas pasadas, que poderían ser moi morbosas, pero non. Pero mire, podían predicar co exemplo, porque acaban de nacer un novo goberno bipartito en Andalucía. E Griñán reduce a mitad os delegados. Ten que porse urgentemente en contacto co señor Griñán e dicirlle que vai a seguir manteñendo 6 comisarios políticos en cada provincia. E que a vostedes lle parece moi mal. Debían aconsellar a ese home. Porque aquí pídennos eliminar a todos. Denlle ese consello aos seus compañeiros de partido que non lle virán mal. Ou é que li vale aquilo en Andalucía ter 6 delegados por provincia e aquí non vale? Cecais, claro, as políticas socialistas, ali xa sabemos o que levaron a Andalucía. Nós non queremos levar nin chegar ás cifras de Andalucía, nin de paro, nin de déficit público, de ningunha das dúas, de ningunha das dúas. Miren, vostedes, o primeiro que teñen que facer é porse de acordo con vostedes mesmos, non? Porque nesta deriva que teñen interna, que eu espero que solucionen algún día, danse situacións que, desde logo, nada veñen ben para este país. Empezan a ser incluso un problema de país, porque cando xa os partidos fan ataques severos e menosprecio das institucións estatutarias e daquelas institucións con persoas elexidas por unanimidade, xa se rompe todo tipo de reglas. E así pasa o que pasa, que un diputado socialista diga nesta Cámara, un xoves, permítame dejar clara nuestra posición una vez más sobre la institución del Valedor do Pobo, que en estos tiempos revueltos está siendo cuestionada por demócratas de escasa convicción. Disis, diputado socialista. E o viernes pola mañá ven o secretario xeral do Partido Socialista todo eufórico: si vamos a economizar gastos, vamos a empezar por donde haya que empezar. Empecemos por suprimir el valedor. Bendeciu as palabras do diputado do día anterior. Eu non sei se o señor diputado do día anterior xa sabía que o seu secretario xeral iba a decir eso e, polo tanto, lle estaba chamando demócrata de escasa convicción. Pero, desde logo, non é lexítimo atacar a unha institución que está no Estatuto de Autonomía. Claro, que ao mellor podemos empezar a pensar por que vostedes querían cambiar o Estatuto de Autonomía. Ao mellor querían cambiar o Estatuto precisamente para suprimir este tipo de figuras estatutarias. Nós temos perfectamente claro que creemos nestas figuras estatutarias e as defendemos. Cando coincide ca opinión do goberno e cando non coincide ca opinión do goberno. En ambos casos as defendemos. Vostedes, depende. Señor Suárez Canal, queda moi pouco tempo para vostede, pero bueno, tenemos un segundo turno. Só lle direi que vostedes son os grandes fans de George Dan. Sí, porque dos 15 chiringuitos, nomenclatura súa, do seu grupo, por certo, foi o que acuñou este término, dos 15, 9 foron da área nacionalista,
Co cual, evidentemente, quere dicir que traballaron intensamente para manteñer de xeito claro, como vostede dice, os principios e os obxectivos. Os principios, incremento desmesurado do sector público, porque, claro, teoría marxistas, hai que nacionalizar os sectores productivos. Nesa línea vai o BNG. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Rodríguez de Miranda. Réplica do conselleiro de Presidencia, Administracións Públicas e Xusticia. Muchas gracias. Moitas gracias, señor presidente. Señor Suárez Canales, señor Laje, a verdade é que vostedes me din que, cando falamos do noso plan de racionalización da administración paralela, o que buscamos son titulares. Oiga, serán cousas que lle chaman a atención a medios de comunicación porque son cousas que están ben, cousas que lle interesan á sociedade. Oiga, se con eso conseguimos titulares, pois estará moi ben, seré que estamos facendo as cousas ben. E que se está cumprindo o que despois se di. Lamento que vostedes lamenten iso. Lamento que vexan que facemos cousas que conectan co que lle interesa a sociedade, pero é así. É así, e se, por certo, se vostedes me din que o problema é que estamos suprimindo entes que se crearon durante as administracións e os gobernos do PP, é que imos ben, xa lle dixemos dende o principio. Pero que se sempre dixemos que o tamaño da administración paralela en Galicia era moi grande, igual que no resto das administracións, pero se foi o primeiro que dixen na primeira intervención desta comparecencia. Claro que dixemos que nestes momentos, probablemente antes tamén o dixen, pero nestes momentos é evidentísimo que hai que facer unha reducción da administración paralela, se está facendo todo o mundo. E a creación vende moito antes. Só dixemos desde o principio, se esa crítica, aceptámola. É o que estamos corrixindo. Será que imos ben no resto? E, por certo, se era tan necesario e se era tan fácil suprimir e non facemos máis que demagoxia, haberá que recordarlles unha vez máis que nos 4 anos que estiveron gobernando non suprimiron ningún e crearon 15. 15. Xa nos deixaron ese traballo para facer. Era tan mala a administración paralela, era tan necesario reducilo, vostedes non suprimiron ningún, crearon 15. Quedaron ali, claro, nos quedou traballo e collemos, efectivamente, os anteriores, de anteriores gobernos, de outras épocas da administración, donde había máis recursos e donde mellor non era tan evidente a necesidade de racionalizar, aínda que estaba ali, nos sí que a vimos e reducimos os que crearon os gobernos do PP e os 15 que crearon vostedes. En 4 anos, cando xa había crisis. Señor Laje, vostede sempre di o mismo, soga que non lle damos datos, que os datos non coinciden, que os datos... A ver se nos pilla. Mire, primeiro hai datos, cousa moi boa. E falamos dun millón arriba, un millón abaixo, eu sempre lle dou as cifras, as temos clarísimas. E procuro ser, ademais, cando veño aquí, dar cifras, se aí dicen, conservadoras, que probablemente poidan ser máis, pero sempre vou falar sobre seguro. Despois vostede, probablemente na función que lle toque, intenta tersiversar un pouco, xogar a confusión, decir que non estamos facendo nada, porque lle dimos unha cifra a outra. Mire, me fala dos datos aportados polo Goberno de España a Bruselas. Me alegra que coincidamos. Os dous estamos de acordo con eses datos, cos datos que aporta o Goberno de España. Xa lle recordei outras veces. Cando vostede non lles dé credibilidade, lle direi que chegou aquí para intentar desmontaros da Xunta e lle dou toda a credibilidade. Ben feito. Vai ben por aí, efectivamente teñen credibilidade. E lle vou a decir por qué. Fala de 42 organismos. Absolutamente de acordo, señor Laje. Mire, di que vamos facer 42 extincións. Efectivamente. E aparte, ata chegar aos 48 que nos lle dixemos, quedan 2 por refundición, Bantegar e Cetil, unha separación ao Sogaserso, a Fundación da Calidade que está en procedimento legislativo para meterse na Ciencia e Innovación, o Consorcio de Servicios Sociais e o Instituto de Estudios Turísticos dentro da reordenación do sector turístico. Aí están as cifras, 42 extincións, máis o resto, hasta chegar a 48 en procesos de refundición e integración noutros. Pero se esas cifras já suministramos desde aquí, como van a estar mal? E me fala de 8 liquidadas nada máis. Efectivamente, xa lle dixen que faltan todavía as liquidacións das fundacións comarcais, nun proceso complexo que o señor Suárez Canal sempre nos empeña en decir o que deixou feito, que non estamos facendo nada porque só fixo el, o que ainda non está feito que hai que facer o que non fixemos nada, non se pon de acordo. A realidade era que cando chegamos ás fundacións comarcais existían, e houbo que extinguilas, e agora hai que liquidalas, e por eso estamos nese proceso de liquidación, e por eso non salen esas cifras. O Ministerio
de facendo é riguroso tamén, e as que están liquidadas as pon, e as outras, aínda que xa están extinguidas hasta que non este rematado o proceso de liquidación, non as contabiliza, xa verá como no seguinte estaillo que faga o que faga e cada 6 meses aparecerán. Sen ninguna dúbida, se concordan os datos perfectamente. De verdade que se esa é toda a crítica, imos ben. Eu lle explico ás veces que faga falta, xa sei que non me vai creer, porque está obligado a non creerme. Ou vostede pensa que está obligado a non creerme e que con eso gana credibilidade a vostede. Alá, o que pense deste plan de racionalización. As cifras son evidentísimas. As cifras demostran que se están facendo as cousas ben, sin buscar os titulares, que logo os titulares salen, porque efectivamente se está producindo unha reducción, perfecto, de acordo, pero primeiro hai que facer as cousas, avaliar, reducir e implantar procedementos de mellora. Me di que para que sirven eses procedementos de mellora que non valen para nada. Mire, señor Suárez Canal, señor Laje, dos aforros da primeira fase, dos 21 millóns, casi un 40% veñen dos organismos que subsisten, pero con procedementos de mellora. Máis de 8 millóns de euros. Están aforrando, funcionan de outra maneira e, por tanto, se producen aforros. Era necesario que seguiran existindo, pero non tiñan que existir tal cual estaban antes. Podían mellorar e, polo tanto, podían aforrar. E o que estamos facendo. E se quere, eu lle paso a medida de mellora e como se están implantando. Se que iso está todo para ver. Se que queremos a máxima transparencia, a pesar de que vostede despois vai dicir sempre que non están ben e que hai 1 millón arriba e 1 millón abaixo. Xa digo que iso, en fin, está ben se esa é toda a crítica. E mire, me fala dos delegados. Sempre me fala dos delegados cando falamos de reducción da administración, porque as nosas cifras están aí. De 52 a 5. Xa lle dixo o señor Rodríguez Miranda, era malísimo. Vostede decía, comisarios políticos, non podían existir, fixemos unha reducción, tamén do señor Suárez Canal, que en realidade non é tal e que sigue existindo o mismo. Ninguén cree que esa reducción fora a ninguna parte. Bueno, o señor Griñán onte reduce a mitad os delegados que tiña. E vou dicir, ademais, con que objetivos. Según o señor Griñán, cun doble objetivo. Primeiro, cumprir o objetivo da austeridade real e, segundo, mostrar que a Xunta de Andalucía comeza un novo xeito de gobernar. Mire por donde, cunha medida que tomou Galicia hai 3 anos. Mire por donde, señor Laje. Mire esa reducción que non valía para nada. Ahora resulta que o señor Griñán, para decir que quere por fin, benvido sexa, xa era hora, entrar na senda da austeridade e entrar na senda dun novo xeito de gobernar que piden os cidadáns, reduce os delegados. Eso sí, tiña tantos que mete unha reducción da mitade e aínda así lle quedan, pois, mire, máis dos que tiña a Xunta de Galicia no seu momento. De feito, Saudí vai a forrar 2 millóns de euros. Supoño que porque todavía os comisarios políticos que lle quedan ao señor Griñán van seguir con coche oficial, con gabinete e con todos os gastos que nos a suprimimos. Supoño que será por iso. Porque lle vou a decir de onde salen os cartos para poder dotar dun mínimo aparato de apoio os 5 delegados que antes eran 52, da reducción do 30% que fixemos en personal de gabinete respecto do que vostedes gastaban, señor Laje. Esas cifras están aí para velas. Un 30% menos. Se pode dotar dun mínimo aparato de apoio aos 5 delegados porque que temos moito. E ainda así aforramos o 30%. Fíxese o que gastaban vostedes en personal de gabinete, señor Laje. Señor Suárez Canal, a pregunta eu lle estaba escoitando e digo sinceramente, entonces, hai que reducir a administración paralela ou non? É bo ou non é bo? Hai que facer ou non hai que facer? A vostede di que non, porque ao final reducir é todo privatizar e restarlle capacidades ao sector público para poñer no sector privado. Non hai que facer nada, non hai que aforrar, non hai que reducir, estamos ben como estamos. Hai que seguir medrando se se pode. Os tempos están para iso. Todas as administracións están no que vostede di e non facer reducción porque en realidad a reducción o que encubre unha privatización encuberta é unha falta de sensibilidade co que debe ser o sector público. Pois mire, señor Suárez Canal, o sinto moito. Vamos a seguir facendo este proceso de racionalización dende o punto de vista de conservar, por suposto, que sexa necesario e prescindir daquilo que neste momento non nos podemos permitir. Respetando os principios que dixemos dende o primeiro momento, dixemos que ninguén que tivera un contrato laboral fixo se iba a ver afectado por os procesos de reorganización de plantilla. Estamos cumprindo, estamos coas encomendas de xestión, coas asistencias técnicas e con ese tipo de contratos que non afectan o compromiso que adquirimos desde o principio. Estamos intentando detectar, o estamos facendo, onde se producían duplicidades, onde se estaban facendo
dúas veces a mesma cousa, donde se estaban facendo cousas que neste momento non é necesario facer ou polo menos non é tan imprescindible como outras cousas que hai que atender. Neso consiste este plan, señor Suárez Canal. Vostede lle quere ver derivadas, me fala, xa se me vai, supoño que porque non ten moita crítica no plan de racionalización da Xunta de Galicia o tema da banca pública, se vai a outras cousas. Non, vamos a falar deste proceso de racionalización, que o sinto moito, pero é pioneiro, que non o fixo ninguén no ano 2009. Moitos non veían a necesidade, moitos se reían do que quería facer a Xunta de Galicia. Para que se non é necesario? Se hai cartos para todos, se sobran. Se hai que seguir creando entes, 15, nos 4 anos anteriores. Non podía ser. O vimos desde o principio, o estamos facendo. Aforro de máis de 20 millóns de euros na primeira fase e aforro de máis de 5 millóns de euros na segunda. Ao final, un aforro de 100 millóns de euros en legislatura cando este completo. Creo que é iso que temos que facer cun proceso racional, cun proceso medido e cun proceso que pense que nestes momentos non hai outro camiño. Moitas gracias. Gracias, señor conselleiro. Abrimos unha rolda especial de declaracións por o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Señor Suárez Canal. Gracias, señor presidente. Señor Miranda, creo que utilizar as hemerotecas como argumento de autoridade desde a tribuna do Parlamento realmente creo que xa non merece ningún comentario. Ao Partido Popular xa sabemos que as nacionalizacións que lle interesan son as nacionalizacións tipo banca, das actuacións especulativas das grandes corporacións financeiras. Esas son as nacionalizacións que o Partido Popular ampara. Señor conselleiro, vamos a ver. Vostedes que presumen de austeridade, xa empezarán a cambiar o discurso. Non se preocupe que non vai tardar moito en cambiar o discurso. Despois de 3 anos de austeridade, e de tanto aforro, trouxéronnos unha lei ao Parlamento que atacaba a xornada laboral e os recortes dos funcionarios, dereitos sociales básicos dos funcionarios e as prestacións sanitarias porque non hai diñeiro público. O sea, despois de 3 anos, porque estes outros gobernos que acaban de chegar, pero vostedes que levan 3 anos de política de austeridade, o que temos que decir é que fracasaron, porque despois de 3 anos nos teñen que traer unha lei para actuar sobre dereitos básicos dos funcionarios a nivel público. Eu quixenlle acotar perfectamente para decirlle que esa cuestión demagóxica de reducir e utilizar a racionalización da administración para provocar determinado tipo de políticas non a compartimos. Vostede dice, bueno, non creamos, vostedes crearon organismos públicos, ou non, en esta legislatura. A propia Lofasga creaba 3. Por lo tanto, está claro que en calquera caso habrá que analizar cales sí e cales non. E nos dixemos de algúns exemplos. Reducir a presencia pública para privatizar servicios? Non, señor Rueda. Reducir a presencia pública en sectores productivos que son fundamentales para o país? Non, señor Rueda. E vostedes están facendo eso. Por exemplo, un sector como o lácteo, que tiña unha aula de produtos lácteos, que tiña un centro tecnolóxico incipiente, vostedes, o goberno galego, renuncian a ese sector e o entregan ao goberno do Estado, porque hai outro no noso país. O normal sería ao revés. Por lo tanto, o proceso de racionalización e reducción aí realmente é esperpéntico. O mismo ocurre co Bantegal, un instrumento que existía para actuar sobre a mobilidade da terra, vostedes o eliminan na práctica e non hai nada ao lado. Pois a eso nós decímoslle que non.